Polo cambio social que supuxo a incorporación da muller ao mercado laboral, porque os fillos xa son maiores, ou polo aumento da esperanza de vida. Por motivos así foise consolidando nos últimos anos unha tendencia. Aumentan os divorcios entre persoas de máis de 50 anos. Segundo o Instituto Nacional de Estatística, o pasado ano houbo 172.000 matrimonios e case 77.000 divorcios. Aquí, por exemplo, en Galicia, sobre os 3.000 e moitos, 4.000 e poucos divorcios, separacións, dende, pois eu diría que como unha década aproximadamente, non? Está bastante estable. Pero sí se aprecia certo cambio nos datos. Nos últimos anos vese un aumento da idade na que as persoas se divorcian. Hai moitos casos de persoas de máis de 50, máis de 60, 70 e hasta 80 anos que deciden divorciarse, e eu percibo o aumento da idade das persoas que se divorcian. A ninguén se lle di, como xa tes 60 anos, pois non merece a pena que te separes. Esas cousas van deixando de decirse, non? Parellas que rompen mesmo despois de levar décadas de matrimonio. A mí hace poco me ha venido una persona que llevaba 45 años. Las mujeres de esas edades son las que más solicitan, con un porcentaje bastante elevado, el divorcio. Y yo creo que son movidas básicamente por mejorar su vida. Hai 10 anos, unha muller divorciábase cunha idade media de máis de 42 anos e xa con máis de 46 anos en 2023. No terreo persoal é unha revolución enorme, non? Hai 10 anos, un home divorciábase cunha idade media de 45 anos e xa con case 49 anos en 2023. O factor determinante para que as persoas de maior idade decidan divorciarse é un cambio que existe na sociedade, que é o feito da incorporación da muller ao mercado laboral. La independencia económica de las mujeres facilita que puedan tomar decisiones por separado, y también el reconocimiento de violencia de género pues también le ha dado fuerza a las víctimas para poder disolver el matrimonio. Por norma xeral, os divorcios das persoas de maior idade son de mutuo acordo, o cal non quere decir que non exista conflito. O reparto do patrimonio común ás veces sí que é fonte de discrepancia entre estes matrimonios de maior idade. No aumento dos divorcios entre persoas de máis de 50 anos, un factor determinante é a idade dos fillos. A principal fonte de conflito no divorcio é sempre a garda e custodia dos fillos menores. Polo tanto, ao non existir xa fillos menores cando son parellas de maior idade, pois elimínase un dos principales factores de conflito. Unha vez que esperaches a que os teus fillos fosen maiores e autónomos, entón te vas a ter máis liberdade para poder optar a eses pasos que te levan a reorganizar a túa vida. Nalgúns casos trátase dun desgaste dun descoido da parella que se revela ca adultez dos fillos. Cuando se van los hijos se dan cuenta de que realmente lo que les unía eran los hijos. Tamén influye o novo estilo de vida e tamén influye moito o tema da esperanza de vida. O fácil de divorciarse é que un aspira a unha circunstancia vital mellor, é dicir, un sepárase para mellorar. El divorcio es muy doloroso, o sea, aunque lo hagas de la forma más brillante, pero por lo menos intentar hacerlo desde el respeto. Podemos ser amigos, simplesmente. O máis difícil é tomar a decisión inicial, tomar a decisión de que tes que rachar co que era o teu día a día durante, a mellor, 10, 15, 20 anos. O pasado ano, de cada 3 divorcios, un foi despois de 20 anos de matrimonio ou máis. Ressentimentos passam como